Ramón Lorenzo, para comezarmos a entrar na súa traxectoria, quizáis podamos escoller o fío cronolóxico para comezar por remontarnos a súa formación, alá nos anos 50, aquela etapa entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Complutense de Madrid. Foi unha formación inzada de premios extraordinarios, de efervescente excelencia, unha formación, ademais, o abeiro de mestres como Otero Pedrallo, nun primeiro momento, depois tamén Dámaso Alonso, La Pesa ou un pouquiño máis tarde Pil, o profesor Pil, non? Pero, ao seu xuizo, cales serían as figuras, as correntes ou os acontecementos que vostede máis salientaría dentro da súa formación? Na miña etapa de formación tería que distinguir entre a etapa da educación primaria, a secundaria e a terciaria, digamos, non? Porque unha das cousas que para mí sempre foi importante é o feito de ter que vir a andar desde Roxos, onde vivía, a Santiago, que son 7 kilómetros, primeiro andando, despois en bicicleta. Iso influiu moito na miña vida. Despois, en relación coa lingua, que é importante, que sempre foi o que me interesou a min, teño que recoñecer que eu, que sempre fui un galego falante, durante todo o bacharelato non sabía nada de que existía prácticamente a literatura galega, porque no Instituto de Santiago non se falaba da literatura galega. O feito fundamental para min foi a chegada á Universidade de Santiago, porque nese momento foi cando me atopei con unha serie de compañeiros que tiñan interese pola lingua, con mestres, con Otero Pedrallo, que era o gran mestre, e a partir dese momento integreime totalmente no galego. Ese foi un feito fundamental para mí, non? Ese cambio do español, do castelán, que era o que estaba feito no instituto, a pasar ao galego en ese momento, cando descubrín aos compañeiros, moitos dos grandes compañeiros, como Franco Grande, como Ferrín, como Beiras, o López Nogueira, e máis, e atopei tamén a outros xa mestres galeguistas importantes, como era Piñeiro ou García Sabel, etc. Foi fundamental para min. Despois, outro feito importante foi a chegada a Madrid, cando despois de facer os cursos comuns na Facultade de Santiago, decidirnos por estudar filoloxía románica. Claro, tivemos que abandonar Santiago, Ferrín e máis eu, que sempre fomos 5 anos compañeiros, e a chegada a Madrid tamén foi importante, por unha banda, porque ali descubrín un grupo de galegos que tiña tamén interese pola lingua e fixemos un gran labor universitario ali, e por outra banda, porque me atopei cos grandes mestres tamén da lingüística, que foron Dámaso Alonso e La Pesa. Eses foron, digamos, os fitos fundamentais de relación cultural. Porque, claro, non estamos falando só do estrictamente académico, do que afecta a formación dentro, efectivamente, da universidade, sino do encontro con eses círculos intelectuais que lle servirían tamén de influencia a vostede e de estímulo, tanto en Compostela como con todas esas personalidades que xa mencionou, como en Madrid, onde ademais vai formar parte mesmo do grupo Brais Pinto, non? Sempre me interesou a literatura, pero pouco a pouco tamén vin que a lingüística era importante, aínda que non era moi galeguista, porque máis ben era moi franquista, Moralejo, que era o catedrático de grego e latín. A verdade é que me axudou bastante a interesarme pola lingüística. Foi tamén un dos primeiros mestres que tive nese sentido, non? Entón, o intelectualismo foi o fundamental para min. En Madrid tamén, claro, ali atopámonos tamén, estaba Ben Xosé, o gran patriarca que estaba en Madrid, que era o que facía todas as cousas para a galaxia, para todos os galeguistas que tiñan que resolver problemas en Madrid. Claro, eu xa ia con Ferrín, ali atopeime con Bernardino Graña, despois fomos descubrindo a outros, a Cribeiro, a César Arias, a Bautista Álvarez, a Herminio Barreiro, que tamén andaba por ali. De repente, un día chegou Ferrín dicindo: acaba de descubrir un rapaz extraordinario, que era Patiño, Raimundo Patiño, o pintor, que sí, era un rapaz extraordinario, porque tiña
en fin, era unha revolución na súa cabeza. Empezamos así a traballar no Centro Galego, en fin, decidimos facer o Grupo Brais Pinto, que tivo certa importancia na cultura galega. Vostedes eran conscientes da relevancia que tería ese grupo ou cal é a súa opinión da influencia que recibiría vostede de parte deses grupos e tamén da evolución no que afectou tanto persoalmente a vostede como a cultura galega en xeral? A ver, ti se sabes, porque tamén és escritora, que cando chega un escritor novo sempre quer romper co anterior. Entón, nós tamén pensábamos que tiñamos que romper coa literatura anterior e facer unha literatura nova. De feito, algúns dos libros son de literatura moi rompente en relación coa que se facía naquele momento. Pero tamén se facía boa literatura aquí en Galicia. Pero, en fin, tiñamos esa idea, pero non pensábamos que podía ser o Grupo Brais Pinto que despois se falase tanto de Brais Pinto e que tivese unha influencia. Era, en fin, a nosa idea de facer cultura en Madrid. De feito, non só publicábamos libros, tamén dábamos conferencias, organizábamos homenaxes a Cabanillas, por exemplo, a Pimentel e outros escritores. Facíamos cultura ali nun centro galego que realmente non tiña moito interese pola cultura galega. Fíjate que, entre outras cousas, o presidente do centro galego era un xeneral, non? Xa nos adiantou vostede algo daquelas xa case míticas festas minervais, entenderá que non poda resistirme a preguntarlle un pouquiño máis por aquela incipiente faceta poética moi vencellada, bueno, casi estritamente vencellada aos seus anos mozos, non? Pero no que mesmo chegou a ser, iso vostede, gañador de varios premios daquelas fundacionais, casi, festas minervais, non? Adiviño naquela altura un ambiente entre cambaleante por unha banda, pero pola outra tamén ilusionante e moi rexenerador, non? Como foi aquelo e que anécdotas pode compartir con nós daquela época e daquelas festas minervais? En principio foron en castelán. Despois conseguiron, en fin, os que, non nós, porque nós éramos rapaces novos, pero, en fin, os que xa tiñan certo poder conseguiron que tamén se fixese en galego e permitiron que houbese poesía e prosa en galego. O importante era que nós tiñamos unha gran ilusión, era unha gran festa, era un acto que se celebraba despois no Hostal dos Reis Católicos, todos tiñamos que ir vestidos de etiqueta, non podíamos ir vestidos de calquera maneira, nós non tiñamos cartos, tiñamos que alugar un smoking para ir ali a ler os poemas no Hostal dos Reis Católicos, e despois xa no Paraninfo, pero para nós era unha ilusión tremenda participar nas festas minervais. Era, para a cultura galega, era importante que o galego estivese presente e que se lese no Hostal onde estaban todas as autoridades vestidos un gran formato, nos lendo os poemas en galego, participando en todo. Acórdome dunha anécdota que mandáramos poemas Ferrín, Bernardiño Graña máis eu. Chegou a véspera do acto e non acababan de dar a resolución, non sabíamos se tiñamos algo ou non. Entón estábamos na pensión onde vivía eu, os tres. Bernardiño, seguro de que el tiña un premio, tiña xa un bocadillo preparado para coller o tren, e ao final incluso nos atrevemos a chamar o Otero Pedrallo, que non estaba no hotel. Ao final chegou un telegrama de Franco Grande dicindo Lorenzo III, os outros nada. O pobre Bernardiño derrumbouse, entón eu collín o bocadillo del, aínda collín o tren Correo, que paraban en todas as estacións. Cheguei a Redondela, collín o Castromil, e cheguei ás 7 da tarde, cando xa empezaba o acto no Hostal dos Reis Católicos, eu cheo de porquería, con traxe, despois de vir no tren Correo, en terceira, así, sentado en madeira, co carbón do tren aquel, sen afeitar así, porque cheguei a esa hora, lín os poemas, e non me sacaron unha foto, fixeron as fotos para mí meterme a un lado, e despois suprimiron, porque era unha pinta, debía ter unha pinta terrible, non? Son unha anécdota curiosa de cando, pero realmente eran importantes as festas minervais. Pero
Ao lado das festas de Minervais eu creo que tiveron tamén unha importancia enorme as conferencias que demos no círculo mercantil, porque iso foi en contra de lo que querían as autoridades, porque dar conferencias en galego no ano 56 non era ni unha broma, non? Algúns deron en castelán, non digo nomes para non molestar a ninguén, pero algúns non se atreveron a facelo en galego, pero outros fixámoslo en galego. Eu dei a miña conferencia sobre o Curros Enrique, foi a primeira conferencia que dei na miña vida falando en público, e tamén teño que recoñecer que dei a conferencia lendo os papéis porque non era capaz de falar, e ademais non vía a ninguén. Había moitísima xente, curiosamente, ata curas, fíxate que Curros Enrique non era moi partidario dos curas, pois ata había curas ali na conferencia. Eu tiña unha nebulosa diante de mí e non vía a ninguén, pero eu dei a miña conferencia e foron realmente importantes, que terminou con un recital de Xoana Torres, que deu despois, xa no 57 creo que foi, deu un recital de Xoana Torres, que foi un recital moi curioso, porque leu varios poemas dela, 6 creo que foi, 6 ou 7, e despois escolleu poemas de todos os poetas que andábamos por aquí. Pero fixo unha cousa moi curiosa, porque leu un poema só de Ferrín, de min, de doutros, non sei de quen máis, pero leu outros tantos como dela. Pero vexo que había un clima de compañeirismo, de arelas comuns que se compartían, moita complicidade nesa loita. Si, nese momento éramos todos como irmáns, podese decir. Non había estas cousas que veu despois en que uns están en contra de outros. Daquela éramos todos pensaríamos como pensábamos daquela, aínda non había esas diferencias tampouco ideolóxicas que viñeron despois entre a xente, pero nós éramos un grupo total, non? Sempre estábamos xuntos, e facíamos cousas xuntos, e non só se estábamos en Santiago, tamén os que estaban fora, non? Porque nós tiñamos moita relación, aínda que non nos apenas víamos como no Boneiro, como no María, ou con quen fose. Había unha irmandade, porque era a defensa do galego, algo especial o que había, non? Claro. E avanzando un poquinho máis na súa formación, chegamos xa cando se doutora vostede en Filosofía e Letras, e ao mesmo tempo tamén foi lector de español, un dos primeiros, porque aquela oportunidade estaba case acabada de crear, non? Na Universidade de Colonia, en Alemanha, algo que ademais se suma unha curiosidade intelectual moi cosmopolita, penso que sempre pola súa banda, e de feito con Centro Europa manterá unhas relacións, uns vínculos moi frutíferos no intelectual, que se estenderán mesmo a unha interesante faceta como traductor nomeadamente do alemán. Que considera vostede que lle deu a Alemanha, por exemplo, a súa lingua e a súa cultura? Hai que ter en conta que cando eu era estudante a lingüística alemana era a máis importante. Despois foi a anglosaxona, non? En fin, a americana ou a inglesa, pero naquele momento a lingüística histórica, que era o que me interesaba a min, en Alemania eran as grandes figuras que había, estaban en Alemania. Eu, claro, despois de rematar a carreira en Madrid, estive de axudante de Damas Alonso, estive dando clase tamén nun instituto, porque na facultade apenas me pagaban, entón, para poder subsistir, estaba dando clase nun instituto. Pero no ano 62, Damas Alonso díxome que había unha praza de doutorado que lle pediran a él que lle mandase unha persoa para ir a Colonia, e fun eu. Entón, para mí foi unha cousa importantísima, claro, porque eu sempre admiraba a cultura alemana e a lingüística alemana, e entón poder ir a Alemania foi importante. E ali, en Colonia, topeime con Josef Maria Pil, que era un estudoso da filoloxía portuguesa e galega. Entón, claro, foi algo tamén importante, porque tamén eu asistín ás clases dele, aínda que non tiña por que asistir, gustábame asistir ás clases dele. E desde ese momento, claro, a miña relación con Alemanha foi sempre fundamental. Aprendín moito da lingüística alemana, sobre todo a lingüística histórica, que era o que me interesaba a min. Ali fixen a tese, realmente, a tese de doutoramento, fixen ali, e ali preparei moitas cousas. Entón, fun varias de veces a universidades alemanas, ou a congresos, ou a coloquios,
ou a dar conferencias, foi unha relación sempre estreita, non? Pero é certo que para completar todo este proceso de construción ou de reconstrución, non, arredor do galego moderno, vostede vai tamén sumarse ao seu reforzo institucional, efectivamente, pois como membro, e en moitos casos como membro fundador do Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos, do Instituto da Lingua Galega, tamén do Consello Asesor do Patronato Rosalía de Castro, o Consello Rector da Fundación Otero Pedrallo, a propia Real Academia ou o Consello da Cultura Galega, entre outras, para alén da dirección tamén, que hai que mencionar, das revistas Verba por unha banda e Dorna, non, pola outra. Cal é a súa perspectiva, entón, sobre a evolución histórica destas institucións e da súa significación? A ver, para min o máis fundamental foi a creación do Instituto da Lingua Galega, porque nun momento en que o galego non estaba moi ben visto na universidade, conseguiuse crear iso. E tivemos a sorte, neste hai que dicilo, que non era un galego o primeiro director e o que fixo todo o posible para a creación do instituto, que era Constantino García, que era asturiano, porque se fose un galego a mellor non o conseguía. Eso é probable, tendo en conta que o reitor que había naquele momento, García Garrido, non era moi propicio para o galego, era máis ben un franquista, bueno, como era moita xente naquela época. Entón, a constitución do instituto eu creo que foi fundamental por moitos motivos, porque no instituto, a parte dos galegos que se fixeron, que foron moi importantes, porque se venderonse non sei cantas tiradas, foi un dos bestsellers, un dos libros, porque moita xente aprendeu galego con eses métodos. Despois, a relación coas normas, demos moreas de cursos de galego, en fin, que se fixo un labor enorme. A Academia, evidentemente, tiña unha importancia fundamental tamén porque era unha institución que representaba a defensa do galego e despois co tempo, cando se deron atribucións tamén que eran importantes para a lingua galega. Bueno, estamos en calquera caso a falar dunha época moi ilusionante na que había todo por facer no galego. Non sei que actitudes recorda vostede, tamén cales eran as principais dificultades naquela altura. A verdade é que dificultades, xa digo, no principio estaba todo en contra do galego, non? Pero nós fomos pouco a pouco conseguindo abrir espazos e ao final todo se conseguiu. Home, houve momentos difíciles. Eu lembro cando nas probas de acceso á universidade podían entrar as linguas, a parte do castelán, as outras linguas da península, que entrou o catalán e o vasco inmediatamente, e o galego non entrou. Entón, eu, que era o catedrático que había de galego naquele momento, e que tamén era o responsable, non sei como se chamaba, do preuniversitario do COU, aquele era o COU. Sí, que tiña que falar ás veces cos profesores do instituto. Eu falei un día co reitor e dixen, mira, temos que meter o galego na universidade, nas probas de acceso, porque o vasco, o catalán xa están. Soltame o señor reitor, hombre, se non fuese el inglés, el gallego. Reunín os profesores de instituto, pero todos estaban en contra porque ninguén quería que houvese probas de acceso á universidade. Ao final falei co conselleiro e dixen, mira, ou metes o galego nas probas de acceso ou armo un escándalo. E ao final conseguín que se metese, pero sí, sempre loitando, pero en fin, foronse conseguindo e ao final conseguimos todo o que queríamos, non? Ainda que despois veu este goberno maravilloso que temos facendo esa lei en contra do galego que é espantosa, non? Que machacou o galego totalmente, non? Pero, en fin, eso é unha desgraza das moitas máis que temos. O goberno sempre que mandou aquí do PP nunca tivo interese no galego. Para eles o galego non existe. Eles só pensan en castelán e utilizan o galego litúrxico cando utilizan, outras veces xa nada. Entón, eles nunca fixeron nada a favor do galego
E, a partir desa lei que eu non me acordo como se chama, que fixeron, eso foi terrible para o galego. É dicir, non quero dicir que só fose o goberno galego culpable de que o galego fose a menos como está indo, porque hoxe a xente normalmente fala castelán, non fala galego, non? Tamén as familias son culpables, claro, se unha casa non lle fala galego aos rapaces, evidentemente, pois iso é catastrófico. Pero o mal desa lei foi tremendo e o feito de que pouco a pouco nos institutos, nas escolas, fose ainda menos, porque eu tiña unha gran esperanza cando empezou o galego nas escolas e nos institutos de que houvese unha evolución favorable, pero realmente foi cada vez a menos. E xa digo, tamén na casa son culpables. Eu teño unha experiencia coa miña filla, curiosamente, que a escola foi a que a levou o galego. Eu acórdome que na casa eu falaballe galego, a muller falaballe alemán e ela falaba castelán, porque na guardería era o que falaban, castelán. E incluso me corrixía a min, cando eu decía unha palabra, ela corrixía, non é así que é así. Pero, curiosamente, cando empezou o galego na escola, ela foi cando deu o cambio. E a partir dese momento xa se meteu no galego e se quedou. Hoxe, que ten un fillo, vive en Alemanha, e ten un fillo de 14 anos, o rapaz fala galego estupendamente, porque ela só lle fala galego estando en Alemania. É dicir, que a familia pode facer moito. Pero deténdonos un momentiño nos efectos da política, cales son os efectos da política e das políticas lingüísticas, claro, na propia pervivencia da lingua, en aspectos puramente lingüísticos e tamén sociolingüísticos? Cales son os efectos reais? A ver, a política para min é fundamental, aínda que din algúns que non. É dicir, se nós tivésemos un goberno que en lugar do castelán dixese, non, a lingua de Galicia é o galego, e fundamentalmente nós estudamos galego, tamén o castelán como lingua secundaria, pero non como primaria, eu creo que iso sería fundamental para a lingua. Unha política lingüística de apoio á lingua é fundamental, pero claro, é que aquí temos todo o contrario. A política lingüística que levou estes gobernos desde en diante foi de apoio ao castelán en contra do galego. Entón, eu creo que iso é definitivo para unha lingua, non? E deténdonos agora un pouco máis na súa sólida faceta científica e no seu fértil labor investigador, unha das súas especialidades é, sen dúbida, a lingua medieval, temos que falar dela, da que vostede constitúe, dende logo, seguramente o maior coñecedor, non? Volvendo a vista atrás, se tivese que quedarse cuns poucos, cales diría vostede que representan así os seus maiores achados neste campo? Ben, eu metime na lingua medieval, pero a verdade é que eu cando cheguei á universidade o que me interesaba era a literatura. Eu quería dedicarme á literatura, pero ben, tiña cualidades para a investigación e dediquei-me á investigación. Eu tiña pensado outra cousa, eu non tiña pensado dedicarme á lingua medieval, aínda que a miña tese de licenciatura foi sobre os cancioneiros, cando a fixen lá en Madrid. Pero os primeiros meus traballos foron realmente de dialectoloxía. E eu quería dedicarme a dialectoloxía, incluso a translingüístico, en fin, estudar a lingua por as aldeas adiante. Pero o feito de ir para Alemania fíxome cambiar todo isto. Entón, ali non podía facer investigacións no campo. E foi o feito de coller un texto medieval. Collín o texto medieval, en fin, fixen esta investigación que me levou 4 anos, pero 4 anos duros, que ás veces estaba desde as 9 ata as 2, desde as 4 ata as 9 traballando na tese. Foi un traballo duro, que hoxe se tivese ordenadores daquelas, se tivese ordenadores como temos hoxe, moito do traballo que a mí me levou 1 ano ou 2, facíamos desgraciado do ordenador nunha hora ou menos, non? É tremendo. Pero, en fin, foi un motivo ese de dedicarme á lingua medieval, o feito de estar fora de Galicia. E despois, claro, quedei un pouco metido aí. Despois vin que faltaban textos medievais, estaba a Crónica Troiana aí, que había unha edición do 1900, ocorreu-me facer a edición,
para facer o dicionario histórico a mí non me valían moitas edicións que había feitas do galego porque estaban moi mal feitas. Entón, foi cando decidín facer edición de textos medievais, se fixen os documentos da Monte de Ramo, e ao final quedei aí metido nos documentos medievais que xa estou hasta non sei onde deles, e continuo, porque agora estou facendo do libro da Montaría unha edición. Entón, ti preguntas-me cal é a contribución máis importante, home, eu diría, aínda que fixen máis cousas de medieval, os Milagres de Santiago, pero, en fin, a crónica troiana foi a crónica xeral, sobre todo o segundo volume, que é unha especie de dicionario histórico, a crónica troiana e agora os documentos do Monte de Ramos son importantes, claro. E que sabor lle deixaron nos labios eses monumentais traballos, porque estamos falando de traballos absolutamente monumentais, o segundo deles, a súa tese, premio extraordinario de doutoramento, ademais, non? E cales foron as principais dificultades que atravesou nestas ou noutras investigacións como as que ven de mencionar? Home, dificultades sí e non. Dificultades é o traballo de ter que ler textos que ás veces se leen moi mal, porque hai páxinas que se leen ben, que están moi ben, pero hai outras que están moi mal. Eu, onde peor o pasei, non investigando, porque sempre o fixen con gusto, pero lendo na Catedral de Ourense, no arquivo da Catedral de Ourense, no arquivo primitivo, non do actual, que agora está moi ben, pero no que estaba cando eu empecé a traballar ali, nunhas condicións deplorables. Un frío terrible, eu sempre teño frío, pero aquel era espantoso. Eu tiña que traballar cun abrigo, cunha bufanda, con guantes, cunha estufa, cunha manta alrededor de mí, e aínda así estaba tremendo de frío, porque aquilo era tremendo. E ali estaba eu traballando e transcribindo os documentos, porque cando empezaba eu non existía aínda esa posibilidade de facer imaxes como temos hoxe. Hoxe faz imaxes e traballas no ordenador maravillosamente, pero daquela non existía iso. Entón tiña que ir ali a man, escribir, transcribir todos os documentos. Eso foi o peor de todo, pero, en fin, facer a investigación a mí sempre me gustou e fixo sempre con agrado, con gusto. No seu enfoque da consolidación da lingua galega como unha lingua moderna e de cultura, ten vostede manexado o termo de independencia, non? Independencia lingüística, claro. Podería detallarnos un pouquiño máis esta perspectiva e os valores que comprende a mesma dende a súa posición actual, tamén facendo así unha perspectiva, non? A ver, está claro que o galego e o portugués nun principio é unha mesma cousa. O galego. Non existe o portugués. Sempre foi o galego porque era a lingua que se creou na Galaequia. Pero esa lingua, debido á separación política, xa no século XII, pouco a pouco foise separando. Non en Galicia, no norte de Portugal, que quedou máis ou menos durante toda a época medieval o mesmo, pero se un se fixa xa desde o século XIII, hai pequenas diverxencias entre o norte do Miño e o sur do Miño. Que cando chegamos ao século XX, nós non podemos volver ao pasado. As linguas non volven ao pasado. Hai unha cousa que se chama economía lingüística, en que as linguas evolucionan e pouco a pouco chega un momento en que hai unha separación. Se nós comparamos o francés medieval co francés moderno, vemos que son dous mundos distintos. Entón, nós podemos coller do portugués o que non temos, sempre que sexa necesario. Pero cando temos palabras nosas propias non temos por coller o de fora por moi irmán que sexa. O portugués foise separando. Houve un momento en que os portugueses dixeron non, a nosa lingua non é o galego, é o portugués. E acabouse. Entón, a nosa lingua non é o galego-portugués, a nosa lingua é o galego. Decir que falamos galego-portugués é un disparate, porque nós nunca falamos galego-portugués, falamos galego. Entón, eu sempre fui un partidario da defensa do galego, como lingua independente. Porque os heterodoxos non somos nós, son os portugueses que foron os que foron cambiando a súa lingua e separándose cada vez máis de nós. Bueno, e a día de hoxe,
Señor Lorenzo, que é o que a vostede máis lle preocupa sobre a lingua galega a día de hoxe e tamén, pola outra banda, pois que outras cousas lle xeran algunha esperanza? Eu teño esperanza de que haxa unha revolución. A mí gustaría que houvese unha revolución e que votásemos daqui de Galicia toda esta banda de xente que está en contra do galego, lamentablemente demasiada, pero a ver, por unha banda, claro, a situación non é moi boa, porque todo está en contra do galego. Hai que ter en conta que cando era rapaz non había televisións, bueno, sí, había xornais, radios había tamén, pero poucas, pero hoxe están dominando todos os medios en castelán, é unha cousa espantosa. Despois temos eso, que dixen, que o goberno de Galicia que está en conta totalmente do galego, non interesa absolutamente nada o galego, fan todo posible para machacalo. Eu tiña, xa che dixen antes, tiña a esperanza de que coa entrada do galego nas escolas, nos institutos, na universidade, que fose cada vez a mellor. Pero claro, non foi a mellor, porque eu estou vendo que os rapaces saen do instituto, pero non saen falando galego, saen falando castelán. Xa non digo, na universidade tamén, non? En fin, hai galego, hai portugués, pero no resto das cousas normalmente non se fala galego, non? Eu falo galego a todo o mundo, eu nego-me a falar castelán en Galicia, e chamo a atención a xente que me fala castelán, pero claro, míranme de mala maneira, pero eu son un reaccionario, sinto moito dicilo, en cuestión de lingua son un reaccionario. A min, a xente que me fala castelán moléstame moito, e ás veces chamolles a atención de mala maneira, porque me parece anormal, pero en fin, é a situación. De feito, vostede chega a falar de imposición, a favor da imposición, pero que tipo de imposición, de que tipo de imposición se trataría, como a caracterizaría vostede? A ver, eso é unha utopía, unha lingua non se pode impor, non? Eso é unha utopía, pero me gustaríame, claro, que se pudese chegar a esa realidade en que a xente tivese que falar galego, pero xa sei que eso non se pode facer, non? Don Ramón Lorenzo, Premio Losada Diéguez, Premio da Crítica, Galego e Grexio, pola Fundación dos Premios da Crítica de Galicia, Premio Trasalba, Premio Brais Pinto, Premio Lois Peñanovo, elixido membro numerario da Real Academia en 1981. Con que puntos fortes do seu legado e con que imaxe do seu traballo pois lle gustaría que quedasen así as novas xeracións de filólogos e filólogas? Pois non sei se quedarán con algo, porque como eu me dediquei sobre todo a parte medieval, eso non interesa a ninguén, non interesa a especialistas, non? Eso para xente que ten interese por a cultura medieval, que é importante, e ademais hai algún texto, os Milagros de Santiago, por exemplo, ou a Crónica Troiana e a Crónica Xeral, realmente non digo que se lea toda, pero hai partes deses textos que son estupendos, non? Que lle cabe esperar para ese futuro, canto a filoloxía galega? Eu espero que a filoloxía galega siga tendo importancia, que vaya cada vez a máis, que cada vez se fagan máis traballos en galego, e que volvamos a ter outra vez unha lingua galega poderosa, que se vai impoñendo pouco a pouco o castelán, que ao final sexa a propia lingua nosa, porque eu xa teño dito moitas veces, Galicia vive porque ten unha lingua propia. Se nós non temos unha lingua propia, se nós deixamos que a nosa lingua vai esmorecendo, Galicia non ten razón de ser. Entón, sería unha parte máis dese Estado chamado España, pero non tiña razón de ser un país que se deixa perder o máis esencial que ten que ter unha lingua propia, ter unha lingua tan importante como calquera outra que poida haber no mundo. Pois por iso seguiremos traballando e soñando. 1000 primaveiras máis. Moitas grazas, don Ramón Lorenzo. Bueno, encantado de facer isto.